No hay malla. Esta é a Terra tal como era hai 90 millóns de anos atrás. Os xeólogos chaman ya ese período Cretáceo Tardío. Foi unha época de quecemento global extremo, cando os dinosaurios aínda dominaban o planeta. Eles vivían as súas vidas, seguros do seu lugar no cumio da cadea alimentaria, sen conciencia das mudanzas que acontecían ao seu redor. Os continentes estábanse a separar abrindo enormes fendas na cortiza terrestre. Estas inundáronse, transformándose en mares. As algas sobreviviron ao calor extremo, envelenando a auga. Elas morreron e trillóns delas caíron no fondo das fendas. Os ríos levaron o sedimento para os mares, ata que os restos orgánicos das algas foron enterrados. Co aumento da presión, aumentou tamén o calor, ata que unha reacción química transformou a materia orgánica en combustíveis fósiles hidrocarbonados, petróleo e gas natural. Un proceso semellante aconteceu na Terra producindo carbón mineral. A Terra tardou 5 millóns de anos en criar os combustíveis fósiles que o mundo consome nun ano. O estilo de vida moderno é totalmente dependente desa luz solar fosilizada, aínda que unha sorprendente maioría de xente dá o por feito. Dende 1860, os xeólogos descubreron máis de 2 trillóns de barrís de petróleo. Dende entón, o mundo xa usou aproximadamente a metade. Antes de poder extraer o petróleo, hai que descubrilo. O principio era doado de atopar e barato de extraer. O primeiro campo de petróleo americano foi o de Spindletop, descoberto en 1900. Moitos outros seguirono. Os xeólogos exploraron América do Norte. Atoparon enormes depósitos de petróleo, gas natural e carbón mineral. Os Estados Unidos da América produciron máis petróleo do que calquera país do mundo, facendo que tornase nunha superpotencia industrial. Unha vez que o pozo comeza a producir petróleo, é só unha cuestión de tempo para que entre en declive. Pozos individuais teñen niveis de producción diferentes. Cando se fai a media de moitos pozos, o gráfico resultante parécese cunha campana de Gauss. O habitual é que pasen 40 anos despois de que un país chega ao pico de descubertas ata que chega ao pico de producción. Despois diso, a queda é permanente. Nos anos 50, o xeofísico da Shell, Marion King Hubbard, preveu que a produción de petróleo dos Estados Unidos ia atinxir o pico en 1970, 40 anos despois do pico de descobertas de petróleo americano. Poucos acreditaron nel. Sen embargo, en 1970, a produción americana tivo o seu pico e entrou en permanente declive. Hubbard foi confirmado. Dese punto en diante, os Estados Unidos ian depender cada vez máis da importación de petróleo. Iso fixo-os vulneráveis a interrupcións do suministro, e contribuíu no desastre económico da crise do petróleo nos 73 e 79. Nos anos 30 deuse a maior taxa de descubrimentos na historia dos Estados Unidos. A pesar da tecnoloxía avanzada, o declive dos descubrimentos de novos campos de petróleo ten sido implacável. As descubertas máis recentes como ámbar poderían como máximo prover petróleo para 17 meses. Mesmo o novo campo Jack Dawes no Golfo de México provería apenas algúns meses da demanda doméstica. A pesar de ser grandes, ningún deses campos se aproxima a satisfacer a necesidade enerxética americana. Acumúlanse as probas de que a produción de petróleo está atinxindo o pico ou está perto del. No mundo, a descoberta de novos campos de petróleo atinxiu o pico nos anos 60. Máis de 40 anos despois, o declive da descoberta de novos campos parece imparábel. 54 das 65 maiores nacións produtoras de petróleo xa atinxiron o seu pico de produción.
O mesmo vai acontecer cos outros nun futuro próximo. O mundo precisará do equivalente a unha nova Arabia Saudita cada 3 anos para compensar a queda na extracción dos campos existentes hoxe. Nos anos 60, 6 barrís de petróleo eran descobertos por cada barril usado. 4 décadas despois, o mundo consome entre 3 e 6 barrís por cada barril descoberto. Unha vez que se atinxa o pico de producción, a demanda vai superar a oferta e o prezo da gasolina vai fluctuar sen control, afectando ben máis o custe de encher o tanque do carro. As cidades modernas son dependentes de combustíveis fósiles. Mesmo as estradas son feitas de asfalto, un producto do petróleo, así como os tellados de moitas casas. Grandes áreas serían inhabitáveis, sen sistemas de calefacción no inverno e ar acondicionado no verán. A expansión das cidades obriga as persoas a facer moitos quilómetros para traballar, estudar ou mercar. As grandes cidades foron zonificadas coas partes residencial e comercial distantes, forzando as persoas a conducir. Os suburbios e moitas comunidades foron deseñadas sobre o suposto de moito petróleo e enerxía. Os químicos derivados de combustíveis fósiles ou petroquímicos son esenciais na produción de incontábeis produtos. O sistema moderno de agricultura é fortemente dependente de combustíveis fósiles, como os nosos hospitais, aviación, sistemas de distribución de auga e as forzas armadas americanas, que elas oíñas consomen 140 millóns de barrís de petróleo por ano. Os combustíveis fósiles tamén son esenciais para a creación de plásticos e polímeros, ingredientes chave en computadores, equipamentos de entretenimento e vestimenta. A economía global actualmente depende do crecimento infinito, o que demanda a suministración crecente de enerxía barata. Somos tan dependentes do petróleo e outros combustíveis fósiles que mesmo unha pequena interrupción na suministración pode ter efectos incalculáveis en cada aspecto das nosas vidas. Enerxía. Enerxía é a capacidade de realizar traballo. O americano medio hoxe ten disponible a enerxía equivalente a 150 escravos traballando 24 horas por día. Os materiais que almacenan esa enerxía para o traballo son chamados combustíveis. Algúns combustíveis conteñen máis enerxía que outros. Iso chamase densidade de enerxía. Deses combustíveis, o petróleo é o máis crítico. O mundo consome 30.000 millóns de barrís por ano, igual a 1,6 km cúbicos de petróleo, que contén a mesma enerxía xerada por 52 plantas nucleares traballando durante 50 anos. A pesar de que o petróleo xera apenas o 1,6% da electricidade nos Estados Unidos, move o 96% de todo o transporte. En 2008, 2/3 do petróleo americano foi importado, a maior parte do Canadá, México, Arabia Saudita, Venezuela, Nixeria, Iraque e Angola. Varios factores fan o petróleo ser único. É denso en enerxía. Un barril de petróleo contén a enerxía equivalente a case 3 anos de traballo humano. É líquido en temperatura ambiente, doado de transportar e utilizable en pequenos motores. Para obter enerxía hai que usar enerxía. O truco é usar cantidades menores para extraer cantidades maiores. Iso chámase ROI, retorno de enerxía sobre enerxía investida. O petróleo convencional é un bo exemplo. Doado de extraer, o cru de boa calidade era bombeado antes. Os petroleiros gastaban a enerxía equivalente a un barril para extraer 100. O ROI do petróleo era 100. Como o petróleo doado de extraer foi bombeado antes, a exploración foi para augas profundas ou países distantes, facendo iso co uso de cantidades de enerxía maiores. Xeralmente o óleo que achamos agora é pesado ou moi cru e caro para refinar. O ROI do petróleo hoxendía é baixo, apenas 10. Se se usa máis enerxía para conseguir combustível do que está contido nese combustível, non vale a pena o esforzo para conseguilo. É posible converter unha fonte de combustível en outra. Toda vez que se fai iso, algunha enerxía contida no combustível orixinal é perdida. Por exemplo,
existe o petróleo non convencional, areas asfálticas e óleo betuminoso. As areas asfálticas atópanse principalmente no Canadá. 2/3 do óleo betuminoso está nos Estados Unidos da América. Ambos combustíveis poden ser convertidos en petróleo sintético cru. Sen embargo, iso require grandes temperaturas e auga limpa, reducindo o ROI, que varía de 5 até 1,5. O óleo betuminoso é un combustible especialmente ruín. Contén máis ou menos 1/3 da enerxía dunha caixa de cereais para o almorzo. O carbón mineral existe en vastas cantidades e xera case a metade da electricidade do planeta. O mundo usa case 3,23 km cúbicos de carbón por ano, mas a produción global de carbón atinxirá o seu pico antes do 2040. A idea de que os Estados Unidos da América teñen séculos de carbón é enganadora, xa que deixa de contar o crecemento da demanda e diminución da calidade. Moito do carbón de alta calidade, a antracita rematou, restando carbón de menor calidade, que é menos denso enerxéticamente. Cuestións de produción aparecen na medida en que o carbón de superficie acaba e que os mineiros teñen que cavar máis fundo en áreas menos accesíveis. Moitos usan a remoción destruidora de cumio de montañas para chegar a depósitos de carbón, causando traxedias ambientais. O gas natural é xeralmente achado xunto co petróleo e carbón. A descoberta norteamericana de gas convencional tivo o seu pico en 1950 e a produción tivo o pico nos anos 70. Se o gráfico de descobertas fose avanzado en 23 anos, o posible futuro do gas natural norteamericano é revelado. Descobertas recentes tornaron posible a extracción de gas natural non convencional como gas de xisto, que pode axudar a adiar o declive futuro. O gas natural non convencional é controvertido, xa que precisa de prezos altos da enerxía para ser lucrativo. Mesmo con gas non convencional, pode haber o pico na produción global de gas natural en 2030. Grandes reservas de uranio para a fusión nuclear aínda existen. Para sustituir os 10 teravatios que o mundo xera en combustíveis fósiles, precisaríamos 10.000 plantas nucleares. Nesa taxa, as reservas de uranio coñecidas durarían apenas 10 a 20 anos. Experiencias con rápidos reactores regenerativos a base de plutonio na França e Xapón teñen sido fracasos caros. A fusión nuclear enfrenta obstáculos técnicos masivos. Logo están as renovábeis. A enerxía eólica ten un ROI alto, mais intermitente. A hidroeléctrica é confiábel, mas a maioría dos ríos no mundo desenvolvido xa están encorados. As plantas xeotérmicas convencionais usan fontes de calor que existen perto da superficie da Terra, ficando limitadas a esas áreas. No sistema experimental EGS, dous abrigos serían furados a 9 km de profundidade. A auga é bombeada para baixo nun pozo para ser aquecida nas fisuras. Despois, soben por outra, xerando enerxía. De acordo cun relatorio recente do MIT, esa tecnoloxía pode suplir o 10% da electricidade en 2050. A enerxía de mares é restringida a áreas costeiras. A densidade de enerxía das ondas varía dunha rexión a outras. Transportar a enerxía xerada polos mares para o continente sería un desafío. E, ademais, o océano salgado é corrosivo para as turbinas. Biocombustíveis que son plantados. A madeira ten unha densidade enerxética pequena e medra devagar. O mundo usa 4,8 km cúbicos de madeira por ano. Biodiésel e etanol son feitos de cultivos de agricultura movida a petróleo. O lucro enerxético deses combustíveis é ben pequeno. Algúns políticos queren transformar millo en etanol. Usar etanol para suplir un décimo do uso do petróleo proxectado para 2020 ocuparía o 3% da área dos Estados Unidos da América. Suplir un terzo ocuparía 3 veces a área actualmente usada para cultivar comida. Para suplir todo o consumo de petróleo en 2020, tomaría o dobre de terras que é usada para cultivar comida hoxendía. O hidróxeno ten que ser extraído do gas natural, carbón ou auga, o que usa máis enerxía do que conseguimos do hidróxeno. Isto fai que a economía do hidróxeno sexa improbable. Todos os paneis fotovoltaicos do mundo xeran a mesma electricidade que 2 plantas de enerxía de carbón. O equivalente a entre 1 e 4 toneladas de carbón son usados para fabricar un único panel solar.
teríamos que cubrir 225.000 kilómetros cuadrados con paneles para saciar actualmente a demanda mundial. En 2007 había apenas 6 kilómetros cuadrados. A enerxía solar concentrada ou térmicas solares teñen un grande potencial, a pesar de haber poucas en funcionamento neste momento. Elas tamén están limitadas a climas soleados e exixen grandes cantidades de electricidade a seren transmitidas a longas distancias. Todas as alternativas ao petróleo dependen de maquinaria movida a petróleo, ou requiren materiais como plásticos que son producidos do petróleo. Cando vexas anuncios futuros de novos e extraordinarios combustíveis ou invencións, pregúntate. O anunciante ten un modelo comercial funcional da invención. Cal é a densidade enerxética? Pode ser almacenado ou doadamente distribuído? É permanente ou intermitente? Pode gañar escala a nivel nacional? Hai algún desafío de enxeñaría agochado? Cal é o ROI? Cales son os impactos ambientais? Lembra que grandes números poden ser enganadores. Por exemplo, 1.000 millóns de barrís de petróleo satisfacen a demanda por apenas 12 días. A transición de combustíveis fósiles sería un desafío monumental. En 2007, o carbón xerou o 48,5% da electricidade nos Estados Unidos da América, o 21,6% viu do gas natural, o 1,6% do petróleo, o 19,4% foi nuclear e o 5,8% hidroeléctrica. Outras renovábeis xeraron apenas o 2,5%. É posible sustituir un sistema baseado en combustíveis fósiles cun conxunto de retallos de alternativas. Grandes avances tecnolóxicos son precisos, así como vontade política e cooperación, investimento masivo, consenso internacional e retroalimentación de 45 billóns de dólares da economía global, incluindo transporte, fábricas e sistemas de agricultura, así como técnicos competentes para administrar a transición. Con todo isto alcanzado, o modo de vida actual continuaría. Crecimento. Estas bacterias viven nunha garrafa. A súa población dóbrase a cada minuto. Ás 11 horas hai unha bacteria. Ás 12 horas a garrafa está chea. Está na metade ás 11:59, deixando espazo para apenas unha duplicación máis. Estas bacterias perceben o perigo. Elas procuran por garrafas e atopan tres. Elas pensan que o problema está resolvido. Ás 12 horas a primeira garrafa está chea. Ás 12:01 a segunda garrafa está chea. Ás 12:02 todas as garrafas están cheas. Ese é o problema que enfrontamos, debido á duplicación causada polo crecimento exponencial. Cando a humanidade comezou a usar carbón e petróleo como combustíveis, experimentou un crecimento sen precedentes. Mesmo pequenas taxas de crecimento producen grandes aumentos co tempo. Con un 1% de taxa de crecimento, unha economía vai dobrar en 70 anos. Cun 2% dobra en 35 anos. Cun 10% de taxa de crecimento, unha economía dobra en apenas 7 anos. Se unha economía crece a unha taxa media do 3%, ela dobra en 23 anos. En cada duplicación, a demanda de enerxía e recursos vai exceder todas as outras duplicacións previas sumadas. O sistema financeiro é construído sobre o suposto do crecimento, que require un crecente suplemento de enerxía para manter. Os bancos emprestan diñeiro que eles non teñen. En verdade, crean diñeiro. Os devedores usan o diñeiro que foi creado polo empréstamo para mellorar os seus negocios e pagar a débeda cos xuros, o que require máis crecimento. Pola criación de diñeiro en forma de débito, a maior parte do diñeiro do mundo representa un débito con xuros a seren pagos. Sen a continua e cada vez maior xeración de devedores para producir crecimento e, por tanto, pagamento deses débitos, a economía vai colapsar. Como un esquema en pirámide, o sistema debe expandirse ou morrer. Parte polo sistema de débito, os efectos do crecimento económico teñen sido espectaculares. No PIB, en encoros nos ríos, uso da auga, fertilizantes, consumo, población urbana, consumo de papel, vehículos a motor, comunicacións e turismo.
A poboación mundial creceu ata os 7 mil millóns e agárdase que pase de 9 mil millóns en 2050. Nunha Terra plana e infinita iso tal vez non fose un problema. Sen embargo, como a Terra é redonda e finita, nos probablemente imos enfrontar o límite do crecemento. A expansión económica resultou nun aumento de óxido nitroso e metano atmosférico. Destrución da capa do ozono, aumento de grandes enchentas, danos aos ecosistemas oceánicos, incluindo exceso de nitróxeno, perda de selvas tropicais e deforestación, aumentos da terra cultivada e extinción de especies. Se colocamos un único grán de arroz no primeiro cadrado dun tabuleiro de xadrez, dobrar iso é colocar dous grans de arroz no segundo. Dobrar de novo é colocar 4 no terceiro. Dobrar de novo é colocar 8 no cuarto. E se continuamos así, colocando en cada cadro o dobre do número de grans do cadro anterior, ata chegarmos ao cadro final, precisaremos dun número astronómico de grans. 9 trillóns, 223.372 billóns, 36.854 millóns, 776.000 grans de arroz. Máis grans do que a humanidade xa cultivou en 10.000 anos. As economías modernas como os grans no tabuleiro de xadrez dobran a cada poucas décadas. En que cadrado do tabuleiro estamos nós? Máis alá da enerxía, a civilización demanda numerosos recursos esenciais. Auga limpa, solo, comida, bosques e moitos tipos de minerais e metais. O crecimento é limitado polo recurso esencial máis escaso. Un barril é feito de táboas, e como a auga que enche o barril, o crecimento só pode ir até a menor táboa, ou o recurso esencial máis limitado. Os humanos actualmente utilizan o 40% de toda a actividade de fotosíntese na Terra. A pesar de ser posible usar o 80%, é improbable chegar a usar o 160%. Comida. A subministración global de comida apóiase fortemente en combustíveis fósiles. Antes da Primeira Guerra Mundial, toda a agricultura era orgánica. Despois da invención de fertilizantes, pesticidas derivados de combustíveis fósiles, houve melloras masivas na produción de alimentos, permitindo isto o aumento da población humana. O uso de fertilizantes artificiais alimentou a máis persoas do que sería posible coa agricultura orgánica. Os combustíveis fósiles son precisos para o equipamento de cultivo, transporte, refrigeración, embalaxe en plástico e no cociñado. A agricultura moderna usa a terra para transformar combustíveis fósiles en comida e comida en persoas. Case 7 calorías de combustíveis fósiles son usadas para producir unha caloría de comida. Nos Estados Unidos da América, a comida viaxa aproximadamente 2.400 km da granxa ao consumidor. Alén do declive dos combustíveis fósiles, hai varias ameazas ao actual sistema de producción de alimentos. A enerxía barata, os avances tecnolóxicos e as axudas permitiron a pesca industrial masiva. A pesca atinxiu o seu pico no final dos anos 80, forzando os pescadores a se mover cara a augas profundas. O baleirado de nitróxeno por fertilizantes baseados en combustíveis fósiles envelena ríos e mares, criando enormes zonas mortas. A esa taxa, toda a población de peixes está prevista para entrar en colapso en 2048. A chuvia ácida das cidades e industrias retiran do solo nutrientes vitais como potasio, calcio e magnesio. Outra ameaza é a falta de auga. Moitas granxas usan auga bombeada de acuíferos subterráneos para o rego. Os acuíferos precisan de milleiros de anos para encher, mas poden secar en poucas décadas, como os pozos de petróleo. O enorme acuífero americano Ogallala está tan baixo que moitos granxeiros teñen que retornar a cultivos menos productivos en terra seca. Adicionalmente, o uso de rego e fertilizantes pode levar á salinización, á acumulación de sal no solo. Esa é a grande causa da desertificación.
Outra ameaza é a perda de solo superficial. 200 anos atrás había 1,8 metros de solo de superficie nas pradeiras americanas. Hoxe, a través do cultivo e prácticas ruins, aproximadamente a metade xa se foi. O rego alenta o crecimento do fungo da ferruxe, como o UG99, que ten o potencial de destruir o 80% da colleita mundial de grans. De acordo con Norman Borlaug, pai da Revolución Verde, a ferruxe ten un imenso potencial para a destrución social e humana. O uso de biocombustíveis significa que menos terra estará disponible para a produción de alimentos. Calquera área ten capacidade de carga finita. Ese é o número de animais ou persoas que poden vivir nela indefinidamente. Se unha especie sobrepasa a capacidade de carga dunha área, ela irá morrer ata que a población retorne aos seus límites naturais. O mundo ten evitado esa reducción pola descoberta de novas terras para cultivar ou aumentando a produción, o que ten sido posible grazas ao petróleo. Para continuar a crecer, máis recursos do que a Terra pode prover son precisos, mas non hai novos planetas disponíveis. Diante de todos eses desafíos, a produción mundial de alimentos ten que dobrar até 2050 para alimentar a crecente población mundial. 1.000 millóns de persoas xa están mal alimentadas ou pasan fame. Haberá desafíos para alimentar a máis de 9.000 millóns nos anos por vir, cando a producción mundial de petróleo e gas estiveren en declive. O final feliz. A economía global crece exponencialmente un 3% anual. Ao consumir crecentes cantidades de recursos non renovábeis, minerais e metais, así como recursos renovábeis, como auga, bosques, solos e peixes, máis rápido do que eles poden recuperar. Mesmo cunha taxa de crecimento do 1%, unha economía vai dobrar en 70 anos. O problema intensifícase por outros factores. A globalización permite que persoas dun continente compren alimentos e comida feitos por outras noutro continente. As liñas de abastecimento son longas, colocando énfase na limitación do recurso do petróleo. Nós agora confiamos en países distantes para necesidades básicas. As cidades modernas son dependentes de combustíveis fósiles. Os sistemas bancarios están baseados en débeda, forzando as persoas nunha espiral de empréstamos e repagamentos, producindo crecemento. Como podemos enfrentar eses problemas? Moitos acreditan que as crises poden ser previdas pola conservación, tecnoloxía, crecemento inteligente, reciclaxe, carros eléctricos ou híbridos, sustitución ou polo voto. A conservación vai economizar o seu diñeiro, mas o iña non van salvar o planeta. Se apenas algúns cortaran o uso de gasolina, a demanda reducida vai facer caer os prezos, permitindo que outros compren por menos. Da mesma maneira, un motor máis eficiente que use menos enerxía vai paradoxalmente levar a un maior uso de enerxía. No século XIX, o economista inglés William Stanley Jevons percibiu que motores a vapor mellorados facían o carbón ser unha fonte de combustíbel con mellor custo, o que levaba a un uso de máis motores a vapor, o que aumentaba o consumo total de carbón. O crecemento do uso vai consumir calquera enerxía ou recurso economizado pola conservación. Moitos creen que os científicos irán resolver eses problemas con nova tecnoloxía. Mas a tecnoloxía non é enerxía. A tecnoloxía pode canalizar a enerxía para traballar, mas non pode sustituíla. Ela tamén consome recursos. Por exemplo, os computadores son feitos cun 10% da enerxía necesaria para facer un carro. Tecnoloxías máis avanzadas poden empeorar a situación, xa que moitas requiren minerais raros que tamén se aproximan aos seus límites. Por exemplo, o 97% das terras raras do mundo son producidas na China, a maior parte nunha única mina no interior da Mongolia. Eses minerais son usados en conversores catalíticos, motores de avión, imáns de alta eficiencia e discos rígidos, baterías de carros híbridos, lásers, aparellos de raio X, abrigos de reactores nucleares, CDs, motores de vehículos híbridos, lámpadas económicas, fibras ópticas e pantallas planas.
a China comezou a considerar restringir a exportación deses minerais en canto se disparou a demanda. O así chamado crecimento sustentável ou crecimento inteligente non vai axudar, xa que tamén usa metais e minerais non renovábeis en cantidades cada vez maiores, incluindo as terras raras. Reciclar non vai resolver o problema, xa que require enerxía e o proceso non é 100% eficiente. Só é posible retomar unha fracción do material reciclado. Unha grande parte pérdese para sempre, é lixo. Os carros eléctricos rodan con electricidade, así como a maior parte da enerxía xerada con combustíveis fósiles. Iso non é unha solución. Tamén carros de todos os tipos consomen petróleo na súa produción. Cada roda suíña require 7 galóns de petróleo. Hai perto de 800 millóns de carros no mundo no 2010. Polas taxas actuais de crecimento, ese número vai chegar a 2.000 millóns en 2025. É improbável que este planeta poida suportar tantos vehículos por tanto tempo, independentemente da fonte de enerxía. Moitos economistas acreditan que o libre mercado vai sustituir unha fonte de enerxía por outra pola innovación tecnolóxica. Namentras, os principais sustitutos do petróleo enfrontan as súas propias taxas de declive. A sustitución tamén falla ao non ter en conta o tempo preciso para a súa preparación. O relatorio Hearst do Departamento de Enerxía americano estima que polo menos 2 décadas serían precisas para se preparar para os efectos do pico do petróleo. Esas cuestións de escasez de enerxía, diminución dos recursos, perda de solo superficial e polución son todos síntomas dun problema maior. Crecimento. En tanto o noso sistema financeiro demande crecimento eterno, é improbable que aconteza unha reforma. Entón, como vai ser o futuro? Os optimistas acreditan que o crecimento vai continuar para sempre, sen límites. Os pesimistas pensan que nos estamos indo en dirección a unha nova idade de pedra ou extinción. A verdade pode estar entre eses dous extremos. É posible que a sociedade recaia nun estado máis simple, no que cada uso de enerxía será bastante menor. Iso significaría unha vida máis difícil para a maioría, máis traballos manuais, máis traballo na terra e produción local de bens, comida e servizos. Que pode facer unha persoa para se preparar para un futuro coma ese? Agarde unha diminución na suministración de comida e bens dende lugares distantes. Comece a camiñar ou andar en bicicleta. Afágase a usar menos electricidade. Saia das débedas. Tente evitar bancos. En vez de facer compras en grandes centros comerciais, apoie as tendas locais. Merque comida cultivada localmente en feiras de produtores. En vez de céspede, considere unha horta para cultivar a súa propia comida. Aprenda a conservala. Considere o uso de moedas locais se a economía deixa de funcionar a grande escala e desenvolva maior autosuficiencia. Ningún deses pasos vai impedir o colapso, mas poden mellorar as súas condicións nun futuro de pouca enerxía, no que nós teremos que ser máis independentes como os nosos devanceiros foron un día.